Título da obra: Cantares Gallegos. Nome do autor: Rosalía Castro de Murguía. Narradora: Carmen Rodríguez Dorado. Cantares Gallegos, por Rosalía Castro de Murguía. A Fernán Caballero. Señora, por ser mujer y autora de unas novelas hacia las cuales siento la más profunda simpatía, dedico a usted este pequeño libro. Sirva él para demostrar a la autora de La Gaviota y de Clemencia el grande aprecio que le profeso, entre otras cosas, por haberse apartado algún tanto en las cortas páginas en que se ocupó de Galicia, de las vulgares preocupaciones con que se pretende manchar mi país. Santiago, 17 de mayo de 1863. Rosalía Castro de Murguía. Grande atrevemento é sin duda para un probe inxenio como que me cadrou en sorte dar a luz un libro cuyas páxinas debían estar cheias de sol, de armonía e daquela naturalidade que, unida a unha fonda ternura, a un arrulo incesante de palabriñas mimosas e sentidas, forman a maior belleza dos nosos cantos populares. A poesía gallega toda música e vaguedade, toda queixas, sospiros e doces sonrisiñas, mormuxando unhas veces cos ventos misteriosos dos bosques, brilando outras co raio de sol que cai sereniño por enriba das augas de un río farto e grave, que corre baixo as ramas dos salgueiros en frol, compríalle para ser cantada un esprito sublime e cristaíño, si así o podemos decir, unha inspiración fecunda, como a vexetación que hermosea esta nosa privilexiada terra, e sobre todo un sentimento delicado e penetrante para dar a conocer tantas bellezas de primeiro orden, tanto fuxitivo raio de hermosura como se desprende de cada costume, de cada pensamento escapado a este pobo, a quen moitos chaman estúpido, e a quen quizáis xuzguen insensible, extraño á divina poesía. Mais naide ten menos que eu teño as grandes cualidades que son precisas para levar a cabo obra tan difícile, anque naide tampouco se pudo achar animado dun máis bon deseo para cantar as bellezas da nosa terra naquel dialecto soave e mimoso que queren facer bárbaro os que non saben que aventaxa as demais linguas en dosura e armonía. Por esto, inda achándome débil en forzas, en habendo deprendido en máis escola ca dos nosos probes aldeáns, guiada solo por aqueles cantares, aquelas palabras cariñosas e aqueles xiros nunca olvidados que tan docemente resoaron nos meus oídos desde a cuna e que foron recollidos polo meu corazón como a herencia propia, atrevínme a escribir estos cantares, esforzándome en dar a conocer como algunhas das nosas poéticas costumes inda conservan certa frescura patriarcal e primitiva, e como o noso dialecto doce e sonoro é tan a propósito como o pirmeiro para toda clase de versificación. As miñas forzas, é certo, quedaron moito máis abaixo do que alcanzaran os meus desexos. E por iso, comprendendo canto poidera facer nesto un gran poeta, dóllome aínda máis da miña insuficenza. O libro dos cantares de Antonio Trueba, que me inspira e dera alento para levar a cabo este traballo, pasa polo meu pensamento como un remorso e casi asoman as bágoas aos meus ollos o pensar como Galicia se levantaría hasta outro lugar que lle corresponde, si un poeta como Antón o dos Cantares fose o destinado para dar a conocer as súas bellezas e as súas costumes. Mais a miña infeliz patria, tan desventurada nesto como en todo o máis, tense que contentar cunhas páxinas frías e insulsas que apenas serían dinas de achegarse de lonxe ás portas do Parnaso, como non fose polo nobre sentimento que as creou. Que isto mesmo me sirva de disculpa pros que xustamente critiquen as miñas faltas, pois penso que o que se esforza por desvanecer os erros que manchan e ofenden inxustamente a súa patria é acreedore a algunha indulxencia. Sample complete. Ready to continue?